Na Pobra, as negociacións de cara á formación do novo goberno dan un novo xiro. A través dun comunicado que ven de facerse público, o BNG móstrase partidario de aceptar a proposta de veciños independentes da Pobra e que sexa o candidato desta última formación, Eloi Sobrido, o novo alcalde. O acordo tomado na última asamblea local dos nacionalistas ven motivado por un claro obxectivo: non darlle a alcaldía ao Partido Popular, despois de que tampouco prosperase a súa proposta de que a súa cabeza de lista, Amparo Cerecedo, fora investida como alcaldesa. Dende o BNG entenden que a análise dos resultados das pasadas eleccións deixa unha mensaxe clara, que non é outra que a maioría dos veciños queren un cambio de goberno municipal. Para os nacionalistas existen aínda fórmulas que poden satisfacer as distintas posicións e que, con vontade de todos, é posible construir un goberno a 4. Pero para que esta teoría se dea, sería necesario afastar tamén o actual alcalde de Nos Pobra, Xosé Lois Piñeiro, da cadeira da alcaldía. Unha das liñas vermellas impostas tamén por VIP para chegar a acordo.